Os áridos son o segundo recurso máis consumido polas persoas, solamente por detrás da auga. Son unha materia prima esencial que estivo presente na evolución da nosa sociedade, estuvo presente na idade castresa, na construción dos castros, estuvo presente nas vías romanas, está presente ou estuvo presente na revolución científica na construción de hospitais e laboratorios, e na actualidade pois, está presente en medios de transporte máis modernos como son os trens e os aeroportos. Cada galego e cada galega consumimos en torno a 4.000 kilos ao ano, xa que os áridos están presentes pois, nas nosas viviendas, nos nosos hospitais, na forma do formigón, e tamén están pois, nos nosos medios de transporte como son autoestradas ou aeroportos, nos asfaltos e os betumes que utilizamos, e tamén, por exemplo, no tren de alta velocidade ou no sistema de ferrocarriles no balasto. A Asociación Galega de Áridos, como membro da Cámara Oficial Mineira de Galicia, apostamos por un aproveitamento racional e sostible desta materia prima esencial para poñela a disposición da sociedade e tamén do seu futuro. Na actualidade, estamos investigando coa Universidade de Vigo a viabilidade da utilización das nosas áreas como almacenamentos enerxéticos. Este sistema de almacenamento de enerxía consistiría nunha batería de arena que a quentaríamos e recuperaríamos ese calor poñendo a disposición das nosas industrias e dos nosos fogares.